Preguntárame unha seguidora se non tiña medo cando iba a eses sitios que comparto con vos. E eu lle dicía no, e lle dicía tamén o que digo moitísimas veces: nesto o importante é non levar un golpe, non tropezar, ir con precaución, non facer tolerías, non? Levas un golpe, nin fas vídeo, nin compartes, nin nada, parte podeche costar un pequeno problema, non? Se estás lexos da carretera, do coche ou vas solo. Non, e tamén digo sempre que a veces é máis peligroso, porque me preguntaba se hai un bicho, non sei que, non sei canto. Hombre, normalmente os bichos escapan do ser humano, porque o ser humano é peligroso, é peligroso. Entonces, decía de que suelen escapar, eso de que vai vir o lobo, a anaconda, non ven o lobo, eu vin alguna vez e cando te mira, marcha, non quer relacións cos humanos, non? Igual non lle gusta, como sabemos, vai te ti a saber. Anacondas tampouco hai, e a bichería, digo, escapa sempre. Entonces, medo non teño, eso sí, ando contento de non levar un golpe. E gracias por preguntar, encántame que preguntedes. E así, pois, eu comparto un pouquiño das miñas cousas con vos, os que considero amigos, porque algún leva tanto tempo seguíndome como levo nas redes sociales. Vale, recordar, o importante é non levar un golpe. Hasta logo.